Somos o pobo que canta e que non morrerá xamais. Son melodías que nacen no peito e voan ceibes como a un cormorán. Sinxelas e humildes historias desta terra e deste mar. Pasan os anos, seguimos cantando, sentindo a música como un xeito de dar voz, de non calarnos e de animarnos neste camiño que nos tocou vivir. Somos o pobo que tragou auto-odio, tamén a ardanza de que loitou por nós, e todas xuntas como unha familia multiplicamos melodías e cancións. As que nos deron por mortas deben saber que fomos que de resurdir e florecer unha e outra vez. Tras la longa noite de pedra alguén montara unha fresca rei. Éramos nós preparándonos para construir a escena. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Loita claro que sí, pero festa tamén. Somos as encarregadas de darche iso, e así construimos pasiño a pasiño a liberdade e os sorrisos. Non como ninguén que nos pagara nada. Iso é traballo de raíz. Ben feito na casa, Música labrega, obreira e orgullosa. Isto é cousa nosa. as que nos deron por mortas deben saber que fomos que de resurdir e florecer unha e outra vez. Tras la longa noite de pedra alguén montara unha fresca rei. Éramos nós preparándonos para construir a escena. Na media da rave, cunchas e sintetizadores, bombo e caixa, pandeiro e culler. Nunha peneira gastada faremos unha pandeireta para cantar a pena e mudar en arteador. Son irmá, queda calada, sacamos ya copla nós. Se nos tapan a boca, tocamos máis forte. Se nos pechan as portas, queimámolas. E saltamos por riba do lume 7 veces, 7 veces. Miña compañeira, canta, miña compañeira, que o teu cantar despegado daqui outra talá. Somos moitas máis cabos, uns daqui outra talá. Somos pobo feito nós, uns daqui outra talá. Compañeira, moitas máis cabeira, uns daqui outra talá. Compañeira, que o teu cantar Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Nos va a hacer desaparecer. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas a todas, moi benvidos a todos. Algo está pasando que nos quedamos congelados, pero creo que me descoitades ou non. Sí, escoitámoste, Sí. pero Vale. isto parece que vai un pouco daquela maneira, non?
Ahora volvo a ver a Carlos, que se me fora, eu quedei congelado, pero bueno, benvidas a todos. Botoume para fora o asunto, non sei se estou dentro outra vez. Sí. Estás. Pois nada, xa está de primeiro Carlos de Inglaterra, que tal, como estamos? Estamos nun limbo. Sí, nun limbo estou eu. Nada, que tal, Gonco? Boa noite. Aquí resistiendo contra este gag que estamos haciendo, este meta humor, ¿no? De un programa dentro del programa, el falso inicio de Nadie sabe nada, llevando aquí a Bar Cantín en cosas. Pois nada, sí señor. Parece que vamos levando ben a derrota. Nada, que tal, Milito, como estamos? Eu creo que ten así medio petado, según me vexo aí. Tes boa cara, Darío, e moi boas noites a todo o mundo. Isto non había outra forma de acabar o ano que desta maneira. Exactamente. Pois nada, quedoume boa cara, teño unha mellor así off the record, pero nada, analizaremos agora esa derrota en Zamora para acabar o ano por 3-0. E charlaremos despois, como anunciamos esta tarde, co gran director xeral do Club Deportivo Arenteiro, Uxío da Pena. Así que nada, convidamos a todo o mundo que lle queira pois, facer alguna pregunta, suxerencia ou que sexa, pois que non lo pode deixar nos comentarios e despois do postpartido pois charlaremos un rato con ele. Así que nada, non sei se Meña, Merito, se queres empezar co que pasou onte en Las Dianas ou se quere Carlos ou non sei como queredes. Bueno, que creo que, como Carlos creo que non che escoita, dasme a min a bola e vou a pasar Vale. a Carlos e así Vos comunicámonos, non? escoitádeme. Sí. Escoitámoste, Carlos, escoitámoste. O que non te debes... Claro, No, o que non debes eu escoitar é Darío- tú a Darío. No, eu a Darío nin o vexo, nin sei onde está. Vexo un circuliño girando aí. Bueno, un saludo a Darío, que supoño que me Sí. dixo hola antes. Un saludo a Darío e un saludo a todos. Nada, un saludo, Carlos. Bueno, Doulle o dache pos. saludos. Doulle Sí, o pos. nada. Comezamos a ver se damos resolto estes problemiñas técnicos según vai a marcha, entón. Bueno, pois partido para despedir o ano onte no Ruta de la Plata, no que Club Deportivo Arenteiro sufriu unha contundente derrota por 3-0. Estábamos desde o bar da cantina con Jardiel na rolda de prensa posterior e coincidía, digamos, que era un partido no que pois se pode argumentar que foi o primeiro encontro no que o Club Deportivo Arenteiro realmente non estivo en ningún momento en condicións de competir ou de disputar, especialmente na segunda parte. Na primeira parte, pois, moi igualada, aínda que realmente non houbo chegadas de perigo por parte de ningún dos dous equipos, e despois, pois, na segunda parte, non sei se ven por un desaxuste do Club Deportivo Arenteiro ou por un maior acerto do cuadro zamorano, pois encaixamos unha contundente derrota. Penso que a lesión na primeira parte, aínda que realmente o cambio foi no descanso de Mangel, repercutiu moito na parte con esa entrada de Joao Díaz no centro da defensa despois de 2 meses ou 2 meses e medio sin poder xogar. E a partir de aí, pois, o equipo veuse completamente abaixo, o Zamora estivo acertado de cara ao gol tamén, consiguen o primeiro gol nun córner que é unha xogada un pouco de mala sorte, quizás no comezo da mesma, non? Un córner no que o Nol peina no primeiro pau, o balón sale rexeitado hacia atrás e entra moi só, libre de marca, un xogador do Zamora no segundo pau. Entendo que hai un erro de marcaxe ou un desaxuste, probablemente por esa peinada no primeiro pau. E despois o Zamora a partir de aí encontrouse moi cómodo xogando aos espacios, explotando especialmente o lado esquerdo do ataque de Clube Deportivo Arenteiro. Pouco despois chega o penalti de Joao Díaz, que convierte con bastante mestría Quique Márquez,
o 2-0 e despois o 3-0, unha contra na que, digamos, por ese flanco esquerdo da defensa que dicía anteriormente, Joel Priego é máis rápido que Berardochi e é capaz de batir a Diego García. O Zamora, eso creo que foi no minuto 70, e a partir de aí o Zamora ainda tivo oportunidades ou ocasións para incluso aumentar máis a sangría que bueno, realmente, pois eu penso que sería, en términos de xustiza como tal, un resultado un pouco abultado, pero sí que hai que destacar que o Zamora foi moi superior na segunda parte, e xa para culminar a tarde de desgracias de Clube Deportivo Orenteiro, máis alá da derrota e da lesión de Mangel, pois Adri Cruz, que entrou na segunda parte, pois veu doble cartón amarelo, moi riguroso, tanto a primeira como a segunda, pola miña parte, entendendo a parte o contexto do partido e o resultado, pois acabamos o partido con 10 homes e nada, tarde para esquecer no Ruta de la Plata, un resultado moi negativo que espero ou penso que non debe empañar unha primeira metade de tempada, baixo o meu punto de vista, magnífica por parte do cuadro arenteirista. Dai, aí Gonzalo, se quere, sí, sin problema. Sí, es que al final yo creo que es un partido que es tan obvio todo, ¿no? Que es difícil sacar lecturas más allá de las que plantea Carlos, ¿no? Al final sacas una defensa en cuadro, ¿no? Tanto los dos laterales con jugadores que, bueno, Tommy, al margen, ¿no? del gran partido que hace la semana pasada, pues es un jugador que venía contando muy poquito, y por el otro lateral, la baja de Jordan hace que sea Curro quien tenga que jugar en ese lateral derecho, en el que todos sabemos que, bueno, que puede ser un parche para determinados momentos, pero que no es su posición y que es una posición en la que va a sufrir. No vamos a decir ahora, ¿no? Lo importante que es, especialmente Jordan, ya no tan bien, pero muy particularmente Jordan, en salida de balón, en las transiciones ofensivas, etcétera, etcétera. Y el equipo, bueno, pues al final ya sale con una defensa de circunstancias, y luego, pues lo que comentaba Carlos, ¿no? Ese cambio obligado de Mangel por Joao acaba por desarrollar a ese entramado defensivo que ha caracterizado el juego del Club Deportivo Arenteiro durante esta temporada. No sé, ahora lectura es la que más rabia os dé a vosotros. Yo, cuando hay una derrota así, pues nunca sé si es mejor que se vuelva a jugar rápido para tratar de quitarte de encima esa sensación, ese enfado, esa frustración, o si por el contrario es mejor irnos a un parón como nos vamos ahora, para tener tiempo para despejar la mente, volver con las pilas cargadas, con los nuevos jugadores, entiendo que probablemente. Y nada, o sea, lo que decía Carlos, una tarde para olvidar. Me quedo también con lo que decía justo al final, ¿no? Que es la única de todo este primer tramo de temporada. Entonces, bueno, confianza intacta en el equipo, una mala tarde en la oficina que puede tener cualquiera, y nada, a seguir. ¿Tú qué dices, Milito? Sí, a ver, non hai moito máis que engadir. A verdade é que para min xa non é o peor partido da temporada, é o peor partido do Club Deportivo Arenteiro dende, non sei, quizás se podría decir 2-3 anos tranquilamente. Porque noutros partidos, xa comentaba Jaldiel, decía yo a casa da roda de prensa, que falaba delo na previa da roda de prensa, que sempre Arenteiro que perdía un partido sempre estaba en partido, non por así decirlo, valga a redundancia. Sempre había ocasión, sempre tiñas a esperanza de que se pudera dar a volta ou que se pudera empatar o partido, pero outro día non houve historia no Ruta da Plata. Penso que sí que é certo que o equipo saliu bastante ben os primeiros 10-15 minutos de partido, colleu o mando do mesmo, o Zamora non sabía moi ben como meterlle mau ao Arenteiro. De feito, un de achegadas que acabaron en corners de Club Deportivo Arenteiro, e víase un equipo que sabía o que quería facer outro día, o sea, onte no Ruta da Plata, pero penso que a medida que foron pasando os minutos, ese xogo largo, buscando as bandas onde nos facían moito dano, pouco a pouco foi afundindo a Club Deportivo Arenteiro,
Despois creo que a presión do Zamora estuvo moi ben axustada en todo momento, a partir da segunda mitade do primeiro tempo, e penso que esas dúas variables fixeron que o partido se dera a volta e que o desenlace fora o que foi. Creo que a segunda parte non tivo historia ninguna, era de esperar, según comenzaba a segunda parte, que o gol do Zamora pudese chegar en calquera momento. Creo que chegou na xogada máis desgraciada que puido existir. Penso que isto que vou dicir non é polos árbitros, ni moito menos, xa o digo de antemao, me parece que o primeiro gol nese córner que sacan casi un metro máis adiantado, penso que é unha falta de concentración nosa, de estar pendientes, de estar en tensión, de protestarlle ao árbitro e decirlle que está mal sacado ese córner, e creo que resume un pouquiño o estado anímico do Arenteiro onte, sobre todo nesa segunda parte. Evidentemente, o árbitro non influye en absoluto, ainda que creo que tamén se equivocara na expulsión de Adrián Cruz, pero non influye para nada, xa o digo de antemao, porque queixarse onte do árbitro é de xénero bobo, por así decirlo. E pouco máis que engadir, creo que o partido de onte sirve para aprender dos errores e que isto non se volve a repetir na tempada e nada máis. Dúas pinceladas xa para concluir a miña contribución, digamos. A primeira parte, a pesar de ser máis igualada, penso que tampouco é boa por parte do Clube Deportivo Arenteiro. Realmente non temos ningún achegamento con perigo, ningún disparo entre os tres paus ou disparo incluso por fora da porta. Só recordo unha acción por banda que Enol remata e o remate dentro da área, digo, casi se vai prácticamente a saque de banda. E iso foi todo. Penso que o Zamora planteou moi ben o partido en defensa e comentaba ali no campo coa xente coa que estaba vendo que Ferreiro sufriu moito normalmente a súa zona de influencia, nesa posición de 10, na que sempre un electrón libre con moita mobilidade. Neste partido tuvo que en moitas ocasións vir incluso campo propio para recibir o balón, para intentar participar no xogo, porque estaba moi restringido na súa posición. E despois a nivel ofensivo Zamora fíxonos moito dano como dicía Gonco, polo lado do carril do 2, non? Curro, pois obviamente é un xogador que estaba xogando fora de posición, que ten uns conceptos defensivos bastante claros, pero obviamente sufre xogando en espazo aberto, e iso souberon aproveitar moi ben na primeira parte os dous xogadores por banda esquerda, tanto Tresaco como incluso o lateral Regioneto, foron os dous quener de chegar con moita facilidade á área, de facer centros laterais, e obviamente tanto vai o cántaro ao fonte que despois na segunda parte, con eses espacios con velocidade, pois foron capaces de dominar e, como xa dixen antes, de conseguir un resultado que pude haber sido incluso máis amplio co 3-0. Tarde para esquecer. Eu, como a Gonco, non sei moi ben se é millor despois dun 3-0 ter 9 días de vacacións, 3 semanas ata o próximo partido, ou volver hoxe os adestramentos ás 9 da mañá co resultado fresco. Sexa como fose, sairemos de dudas o viernes 10 de xaneiro xa co ano novo contra o Andorra. Sí, bueno, para apuntillar eso, creo que os rapaces colleron hoxe vacacións e me parece que ata o día 3 de xaneiro non volven os adestramentos. É seguro que este parón pois vai ir moi ben a todo o mundo para conectar pilas ou recargalas, mellor dito, e engalar o ano novo de diferente maneira, non? Sí, está claro que eso, no queda otra que resetear, ¿no? Porque este último tramo no estaba siendo todo lo bueno que nos gustaría a todos. No por expectativas globales de lo que debería ser la temporada, sino por las expectativas generadas por el propio equipo y por lo que hemos visto que son capaces de hacer, ¿no? Entonces, pues lo dicho, me quedo con eso, con todo el resto de la temporada y, como decíamos antes, confianza ciega. Comentabais esa acción de doble amarilla de nuestro bien querido Cruz Juncal. Y bueno, no quisiera dejar pasar por alto el hecho de que sería precioso si realmente los rumores que hablan, ¿no?, de una posible salida en este mercado de invierno de Adri Cruz, pues hombre, irse con una expulsión sería una metáfora perfecta de lo que sería estos últimos años del bueno de Adri, ¿no?
realmente os seus primeiros minutos son bons, e de feito hai unha xogada aí na que fai un regate unha baldosa, pero obviamente, aínda que creo que foi na Voz, despois do partido contra os Estados, se destacaba a Adri Cruz como un xogador incombustible, eu máis ben diría que o término máis adecuado, inconformista, certo? Eu penso que o mellor é cambiar un pouco a palabra e dicir pouco consistente, inconsistente ou pouco constante, digamos, que é prácticamente o que describe estes 3 anos, ramalazos de xenialidade, porque obviamente un xogador que ten condicións para estar aí, pero tamén esas desconexións, pois nada, o de onte o epítome deso, eu no campo quedou má sensación de que os dous cartóns amarelos son bastante rigurosos, e despois vendo a repetición, pois o primeiro é ali unha xogada na que mesmo penso que Cruz non ve o xogador, porque non está ni disputando o balón, e despois na segunda facendo unha falta na frontal da área, con 3-0 abaixo, sin perigo aparente, pois sacar o segundo cartón amarelo. De feito, penso que apita o línea, porque o árbitro pita a falta, diríxese cara ao centro do campo, e dali a 2-3 segundos, pois a segunda, cartón vermello, é pa fora, nada máis que engadir, unha tarde horrible por parte do cuadrista. Se non ten nada que añadir, podemos ir directamente ás notiñas e damoslle brío a isto, eso mesmo. Sí, mentres aí se está preparando Darío, a ver se nos avisa en canto este listo. Cando queirades. Vale, non sei se escoita o que dis ti, Darío, se só te escoitamos nós. Sí, se escoita. Vale, perfecto. Pois nada, empeza tú, Carlos, mismamente, veña. Sí, empezo o mismo. O xogador máis destacado, pois onte, obviamente, é difícil destacar a Guián despois dun 3-0. Non quero ser como entrenador do Irún, non, que despois dun 3-0 saliu a rolda de prensa dicindo estou moi contento con o que han hecho mis chavales. Pois eu penso que onte non é para estar contento. Hai 2 nomes que se poderían destacar, e de feito penso que vamos destacar os 2 nomes, os diversos colaboradores. Eu vou optar polo zagueiro, por Mángel Prendes, que o pobre, a verdade, que cada partido ou neste último mes está levando un golpe na cabeza. Xa non recordo se foi en Sestao ou se foi contra o Irún, tamén levou un golpe bastante violento, e onte pois foi capaz de aguantar a primeira parte, e mesmo bromeábamos na bancada, non, que eu pensaba, sin ser facultativo nin tratando de diagnosticar, que pode estar conmocionado, xesto que se refería que pero un xogador moi forte, moi roca, se sen dándolle o balón ca cabeza, e para min foi do mellor da primeira parte, despexando o perigo do Zamora, eses centros laterais que chegaban á área, pois se non foron quenes de rematar e de acabar en gol, en certa foi por Mángel, por esa primeira parte, e bueno, constame que foi ao hospital ao término do encontro, que foi por eso polo que se retrasou moito a rolda de prensa de Jardial, pero penso que Jardial era optimista, non teño máis novas deso, pero supoño que quedou ali ou foron ao hospital por precaución, para máis que... E protocolo incluso, ¿no? Que tengo entendido que agora, bueno, tamén en fútbol se están implementando protocolos de conmoción, etcétera, entiendo que tendrá que ver. Eu entendo, para min xa despois do golpe do hipótese que non xe tan aparatoso, o mellor sería o velo sustituído. O xogador penso que el tiña ganas de continuar no campo, e seguramente en frío no descanso, cando che baixa a adrenalina e tal, ou te sentas e despois ao levantarte seguramente lle doía a cabeza, e o máis lóxico era optar polo cambio. Estuveron tanto Iván Muñoz como Joao Díaz quecendo toda a primeira parte, desde esa acción que foi moi cedo, no minuto 10 ou no minuto 15, e nada, pois quería destacar a Mángel, porque a pesar dese golpe para min foi do mellor do equipo. Para esquecer, pois, seguindo a liña dos centrais, pois, Joao Díaz volvía a competición despois daquela, penso que non volveu xogar desde a expulsión contra o Atleti de Bilbao en setembro, pode ser? Sí, e despois por unha lesión, non nos isquios, a concatenación de eventos,
volvía onte, estiveron quecendo, como dixen antes, tanto Iván como Joao, no descanso, pois supoño que o corpo técnico optou polo xogador portugués e notouselle moito a falta de ritmo, non? Sale na foto dos últimos 2 goles, porque foi o que fai o penalti, un penalti para min evitable ata certo punto, ainda que, bueno, non son defensa, non son central, non entendo esos mecanismos ou non chego a comprender o difícil que pode ser executar accións na área a nivel defensivo, pero dá má sensación de que irá facer un pouco máis. E despois no terceiro gol, pois comeza a acción cunha salida na que é moi blando. Xa o destacábamos aquí no VAR nos primeiros partidos, que quizás o gran debe de Joao era esa falta de contundencia, as accións, non? Onte pois dame esa sensación de que o terceiro gol en certo modo tamén nace por un erro seu. Despois Incordio, como dixen antes, a banda esquerda do Zamora, tanto Tresaco como Sergio Nieto, deronme a sensación de que eran dous puñais pola banda de Curvelot, que obviamente xogando fora de posición pois iballe tocar lidiar ou bailar un pouco co rival máis complicado, e o Zamora soubo explotar moi ben esa opción, e a verdade, pois aí notouse o traballo do corpo técnico de Juan Sabas, que me imagino que estaban ao tanto da baixa de Jordan, que penso que até este partido foi titular no resto da competición. Finalmente, pois o Romerito para Raúl Jardiel, pois teño que darlle un suspenso polo de onte, un 4, porque realmente o equipo, a pesar de ser moi igualado, pois non foi capaz de chegar, nin de xerar perigo aparente. Despois na segunda parte, pois unha desconexión moi obvia, ben sexa polo rival que tes enfrente, moi necesitado de puntos despois dun mes sin gañar e cunhas expectativas pois altas, non? Porque ao final Zamora, a pesar de ser un equipo que acaba de ascender de segunda federación, pois imagino que terá uns certos obxectivos e un presuposto seguramente superior ao de Clube Deportivo Arenteiro, e polo que me consta, estuve falando cos compañeiros, cos xornalistas locais na roda de prensa, pois Sabas está sendo cuestionado, entón un equipo necesitado de puntos. O último partido na Ruta de la Plata, obviamente saliron con moitísima motivación, e despois na segunda parte penso que Jardiel tampouco acerta nos cambios. Ese primeiro cambio, obviamente, a todo pasado todos somos Manolete, e é moi fácil pois de dicir, pois había que facer isto en vez de outro, pero quizáis a entrada Iván Muñoz, que é un xogador que viña máis rodado, que viña de xogar os 90 minutos en Sestao, pois ao millor para min era máis apropiada no seu momento. Despois o resto dos cambios pois realmente non melloraron o equipo, un equipo que xa viña completamente en cuadro. Tampouco penso que é moi xusto analizar ou darlle moitas voltas ocorrido onte, non. Unha tarde mala tena calqueira, nos tocou nos onte, o Zamora foi superior, chapó, victoria para eles, pero sí que penso que a verdade é un partido, unha derrota desas das que se poden sacar conclusións a largo plazo para tratar de mellorar no futuro. Pois sí. Bueno, vou seguir eu e voite deixar po final, vale, Gonzalo? Sí. Vale, así que nada, Darío, rótulo de Milito. Eu vou ir como unha bala. Que protagonista. Bueno, protagonista, chámalle como queiras. Mira, o MVP, creo que Carlos o comentaba, non? Había, creo que 2, 3 posibilidades, ao millor. Para min é nol, porque o xogador que... Eu digo outra alternativa, parece que non se tuvo en conta. Eso xa, non te vou levar a contraria. Non, porque, bueno, para min foi o único que o intentou, que levou peso ofensivo, que creou algo en ataque. Creo que a ocasión máis clara nas súas pernas unha incursión da banda dereita, non? Que dá ese paso atrás que non está moi atinado. E creo que foi o xogador que máis se fajou cos defensas e que máis produciu, non? A hora de darlle oxígeno ao equipo. Logo, para esquecer, pois, creo que aquí estamos todos bastante de acordo. Joao Díaz, me parece que teño que decir isto, creo que foi unha das peores actuacións individuais do que vai de ano,
creo que, non sei, hai xogadas como central nas que xa, na que non estés rodado, por así decirlo, que non veñas con minutos, creo que telas que saber defender de outra maneira, non? As dúas xogadas claves son, bueno, xa antes do penalti, unha xogada na que se xira o dianteiro do Zamora, era un pase que non atinan eles a acertar, non? Coa portería prácticamente sola para o dianteiro, e despois a mesma xogada outra vez dentro da área onde comete o penalti. Creo que o fallo está aí, no deixar xirar tan fácil o dianteiro xa no penal. Unha vez te sobrepaso, pois é moi sinxelo facer a pena máxima. Entonces, bueno, me parece que aí Joao pois non estuvo nada ben e bueno, pois sen máis. O Incolio puxen a Roni, que é o dianteiro, que me encantou, a verdade. Un xogador que me sorprendeu moito, non o tiña moi controlado, a verdade, e me pareceu bastante bo e con moi bons movementos, a verdade. Así que nada, para ele o Incordio. No Romerito, por ser breve, non engadir moito máis do que dixo Carlos, voulle dar un 3 menos nota, porque creo que a clave estuvo nese troco, tras o descanso. Obrigado, evidentemente que sí, pero que cambia o rumbo do partido. Tamén creo que non supo revertir a situación despois dese bo comenzo do Orenteiro, en ningún momento. Os tocos non lle axudaron, evidentemente, na segunda parte. E, bueno, evidentemente, pois tampouco é para aquí facer un drama, pero, bueno, hoxe toca darlle un suspenso a Jardiel, que sei que fai autocrítica, que a fixo en rolda de prensa e que sabe que non foi o seu mellor partido. Así que nada, Gonzalo, continúa usted. Perfecto. Pues vamos Muy bien. Vamos a Sí, buscando bueno. coidas. Le doy entonces, Dani. Sí. Para adelante. Sí, cando queiras. Bien, pues nada, yo el MVP es para nuestro querido Carlos de Inglaterra, que después de conseguir su, no sé si tercera, asumo que sí, que será tu tercera estrella en la famosa ruta Panamá-Venezuela, se levantó estoicamente como buenamente pudo para arrancar para Zamora, para ver ese partido, hacer el postpartido para el podcast, entonces nada. El MVP va para el bueno de Carlos, también por el hecho de que, bueno, cuando en un partido en el que no somos competitivos, me cuesta mucho destacar a alguien. Efectivamente, pues lo que decíais, ¿no? Tanto Mangel como Enol puede que sean los dos jugadores que, tanto por características como por lo visto en el partido, ¿no? Son de esa gente que siempre lo deja todo y que se merecen un aplauso, pero bueno, un MVP se presupone que es alguien, bueno, que tiene una actuación a destacar y no creo que podamos destacar, por desgracia, a nadie. Como Incordio, no, perdón, primero para esquecer, que ya me despisto yo, pues insisto en la misma idea, ¿no? Es la idea de no competir, de no ser competitivos. Es que no creo que podamos señalar a uno sobre otro, porque al final es obvio que el partido de Joao es terrible y no puedo más que daros la razón a lo que decíais antes, ¿no? Pero al final, claro, te encuentras con una defensa que de los 4 titulares habituales solo está Javi, ¿no? Entonces al final, jugadores que no se conocen, jugadores que no tienen minutos entre ellos, jugadores que no compitieron directamente en todo lo que va de temporada, pues yo qué sé. Supongo que intento ser un poquito condescendiente con eso y meto a todo el equipo en el mismo saco y planteo así por este motivo. Un Incordio, pues pongo al equipo completo del Zamora por la misma lógica, ¿no? Al final hacen un gran partido a todos los niveles y hacen, pues lo dicho, que un equipo que siempre compite como es Club Deportivo Arenteiro no comparezca por primera vez en toda la temporada. Y con respecto al Romerito, pues nada, pongo un 3 por poner algo, ¿no? No sabría cómo evaluar el buen o mal hacer de Jardiel en este partido, ¿no? Por ejemplo, comentaba a Milito, el cambio que hace hace que el partido se vaya a la mierda. Claro, pero es que era o Joao o Iván. Iván venía de cagarla también en anteriores partidos, ¿no? Entonces es que al final
yo qué sé, es que cuando miras el banquillo entiendo que tampoco tienes muchas soluciones, tienes que poner un 11 ya muy, muy limitado, etcétera, etcétera, pues entiendo que es complicado, ¿no? Entonces, bueno, pues es un 3, pero bueno, tampoco quiero caer en el catastrofismo ni nada similar, así que nada, hay que dar dicho todo. Pois entonces, eu non vou a poder ver o partido, ¿Y es cuando fue un problema de hablar aquí? Eu propuxen algún nombre así off the record, pero non se me tomou conta, entonces, bueno, pois queda aí, fíome de vos, fíome desas notas, bueno, sí que estou de acordo con dicía Carlos de Inglaterra, eso sí, pero o partido sí que me dá, visto a previa do partido, ao final da tempada cando fagamos a recapitulación e xuntemos ao xogador co máis número de votos, pois vai pasar como nas eleccións, non? Cando se presentou, cando había as eleccións, o tema máis serio, o delegado de clase, que sempre había un voto así un pouco máis coñero, e aí aparezco eu, e ainda así vou no poñer no currículum igualmente. Así que gracias a Gonco por eso. Estuviste aí unha lista con David Ferreiro. Bueno, pois nada, pasamos... sí, rapidamente clasificación, pasamos xa a darlle paso ao invitado, facemos aí unha pequena transición e eso. Bueno, líder Cultural Leonesa, non? 36 puntos, gaña este fin de semana nun campo complicado, tal como estaba do Irún, por 0-1. E bueno, nós quedamos nos oitavos, non? Con 26 puntos. Creo que son 2 ou 3 puntos de playoff, fora dende aquí non o vexo moi ben. Podesme correxir aí ti, Carlos, ou Gonzalo, se o vedes millor. No, 2 puntos. 2 puntos, non? Vale. Pois 2 puntos dese playoff e a 6 puntos do descenso. Así queda a clasificación para pechar o 2024 e nada, con isto pechamos o postpartido, poñemos un pouquiño de musiquiña, probamos con o noso invitado un minutiño e xa estamos de novo con Bosco, vale? E chegas tarde a clase e suspendes un examen e por riba jueves e tes que salir. E que bonita está polas noites Compostela, que bonita está todos vomitando nela. Que bonita está polas noites Compostela, que bonita está todos vomitando nela. Xa é viernes e tes que baixar e pides un préstamo ao banco familiar e que che manden pasta, que che manden cartos, que si non solo vas comer pasta requente. Que bonita está polas noites Compostela, que bonita está todos vomitando nela. Que bonita está polas noites Compostela, que bonita está todos vomitando nela. Polas noites Compostela, todos vomitando nela. Polas noites Compostela, todos vomitando nela. Levo 7 días sin dormir, levo unha semana desperto. 7 son os días que levo sin vela.
Hai 3 minutos que non penso. 7 son os días que levo sin vela. Antante 20, eran as 8:20. Bajei por un café. Bueno, pois nada, xa estamos de novo, de volta, e hoxe andamos con moitos problemiñas técnicos, pero bueno, eso non nos impide estar de novo con vos. E nada, como xa podedes ver abaixo, aquí temos connosco hoxe o director xeral de Clube Deportivo Arenteiro, Uxío da Pena. Moi boas noites, Uxío, que tal? Que tal? Que tal todos? Como estades? Bueno, pois aquí estamos. Preferíamos estar de outra maneira hoxe, pero bueno, ás veces veñen así dadas, non? Por así decirlo. Bueno, sí, sí. Os resultados que non sexan os que marcan o estado de ánimo. No, ni moito menos. Pero bueno, estuveches onte no Ruta da Plata? Non fon... Non pudeches onte. É dicir, non suelo facer moitos desplazamientos co equipo. En primeiro lugar, porque acabo de ser pai e non quero estar todo o fin de semana fora. E en segundo lugar tamén, pois, porque non é unha parcela na que eu máis que o disfrute do partido e o momento que sí que, pois, que evidentemente a todos nos gusta vivir, pero que non fago nada. É dicir, vexo o partido e listo. Evidentemente. Así que, bueno, que deixolle a Alex Argimiro e Manuel que disfruten e sufran ali no campo. Pois sí. Bueno, pois nada, voulle dar paso a Gonzalo. Carlos, quen quere empezar aquí con Uxío? Dale, Carlos. Empezo o mesmo. Veña, Carlos. Empezo o mesmo. Pois, Uxío, non imos ir para atrás na túa dilatada carreira como futbolista, pero sí que centrándonos un pouco máis no tema de Clube Deportivo Arenteiro, indo aos orixes, para a xente que xa non recorde que ti empezaches ou viñeche como xogador de primeiras, e despois, pois, con temas de lesións que, en certo modo, marcaron a túa carreira, digamos, pois tuveches que dar un paso a un lado e despois empezaches, entendo, a traballar un pouco máis entre bambalinas, digamos, máis nos despachos, se se pode dicir así de alguna forma. Entón, gustaríame saber pois como se establece esa relación, ben sexa de forma oficiosa ou de forma oficial, e se ti tiñas algunha experiencia previa antes de traballar para o Clube Deportivo Arenteiro. Non, é dicir, como director xeral nun equipo de fútbol non. Sempre foi unha faceta que me interesou moito. De feito, bueno, con un amigo, ex-compañeiro de fútbol, pois botei unha man para facerse coa dirección xeral de dirección deportiva do Atlético Marteixo, que era un clube no que tamén había, bueno, militara eu fai moito tempo. E aí, bueno, pois dixen que sí, que era unha forma, igual non directamente de traballo, pero sí que como calquer adolescente ou rapaz agora que quere ter un traballo en unha startup, non? É dicir, ter ese segundo pasatempo, bueno, pois sempre dixen, joder, se podo ter a posibilidade de estar no mundo do fútbol, sexa fora do terreo de xogo, pois evidentemente pois vou aproveitala, porque o coñecemento de dentro xa o teño, non digo como adestrador, que non o quero nin... Dicir, gústame opinar, pero non gústame quebrar a cabeza con xogadores e con alineacións, esas historias. Pero sí, dunha forma organizativa, evidentemente, pois, os estudios de Dereito levaron a facer cursos, másters destas historias, non? Pois, dende máster de Dereito Deportivo ata curso de dirección deportiva, tamén de xestión de sociedades anónimas deportivas, bueno, pois moitísimas cousas que te levan a querer despois pois exercer como tal, porque xa sabemos que estudiamos e lemos moito, pero que non ten nada comparado ca realidade. E bueno, a historia co Deportivo Arenteiro remato aquí a miña carreira, unha forma moi bonita ca xestión da directiva. Eu, bueno, teño mala sorte de volver a romper o cruzado, e con Argimiro, con Alex, con Fran Justo tamén mantiña unha moi boa relación. Eles me axudaron moito no momento do pasamento do meu pai, contaron comigo para facer un par de traballos como dereito deportivo, xa sexa recurrir a algún cartón.
presentar algún recurso na federación, algún máis que traballo, algunha axuda, non? Pois que, oye, mira a ver se isto entra dentro da legalidade, está acorde cos artigos. Pois este ano que se quería dar un paso ca profesionalización do clube porque xa o necesitaba, pensaron, pois, evidentemente na miña figura, e a directiva estivo de acordo con que levara o peso do proxecto neste estamento e, bueno, pois, aproveitando un pouco a oportunidade, vendo como se traballa dentro dun clube no día a día, intentando coordinar pois, casi todas as facetas da mellor forma posible, malia que sexa pois, pouco a pouco, que non temos moitos recursos para que todo sexa inmediato, ni moito menos. Entón, realmente, aprendiches o oficio un pouco, non? Aquí en Clube Deportivo Orenteiro, máis alá da teoría, pois, con esas, digamos, cuestións nas que Sí, a ver, axudaches a primeiramente. teoría estúdiase ou lese, como todo, pois sí, é preciosa. Eu malleime como xogador no Salamanca, que fun capitán, e vivimos unha situación pois do Covid un pouco fastidiada e pois a xente ali, pois 12 persoas de América, outros 12 españoles que había 2 de Salamanca na máis, a xente pois sen cobrar, incertidume, bueno, aí impliqueime un pouco máis a nivel organizativo, sigo con moi boa relación co Salamanca, e aí é cando vin que, bueno, con tal de facer as cousas ben, directas, sen trampas en oscuridades, en mentiras, un club millora. É cando empecé a percibir que, bueno, que entendo perfectamente que as sociedades anónimas deportivas aposten por proxectos de xente que non controla tanto de fútbol, e si controla de unha xestión organizativa dunha empresa como tal, porque se necesita eso dentro deste deporte que tanto xenera e que está pois levado por moita xente que é bastante necia nese aspecto fora do fútbol. E xa eu Sigo... xa pa continuar un pouco con este, xa podes ir ti, Gonco, quería che cuestionar acerca do tema de si realmente estás tú só a cargo de todas estas cousas ou tes xente contigo traballando de forma máis activa ou máis pasiva nesta xestión do día a día ao final. A ver, o primeiro que se intentou levar a cabo no clube foi como unha pequena auditoría do presuposto e unha auditoría de necesidades materiais, pois levamos a cabo un protocolo de traballo con diferentes áreas, na que pois se diferencia evidentemente o grandísimo traballo que fai por un lado Manuel, que si algo se pode destacar dele o traballo do día a día, fai moitísimas cousas polo clube, xa ben sexa, pois recordo chegar aquí e os 15 días ir con el a Portugal a por camisetas dos partidos, porque senón non chegaban, pois lá fomos ele e eu, apoiar o equipo pois en casi todos os viaxes, de cara á federación, pois leva o peso de presentar as contas, non? Actualizar todo o que se necesita nas bases de datos da Federación Galega e da Federación Española. Pois máis alá de Manuel, pois temos un departamento de marketing e comunicación capitaneado por Marta, a rapaza de comunicación, que estamos pois encantadísimos co seu traballo e a implicación que leva pois no día a día, sempre con un sorriso e cunhas ganas de traballar moi, pois contaxan moito, non? Que dá gusto chegar ao Carballiño e xuntarse con xente así, con Jorge Martínez, que é o encargado do departamento de marketing, que tamén estamos moi contentos co todo o traballo que se vai a facer de cara á captación de novos sponsors para o Club Deportivo Orenteiro, sempre pois cunha liña que nos favoreza de cara á imaxe do clube. E, pois, por rematar, todo o que xa sabemos que nos encontramos. Pois temos a David Sotelo como mantemento do Espiñeiro e o Tillero do Promesas, a José Manuel e a María, que estamos encantados no departamento pois tamén de mantemento e
utillero de primeiro equipo, e o capitán do barco administrativo que Argimiro, que aínda non sabemos a sorte que temos de contar con ele. Yo, bueno, por ahí, dale, venga. Sí, decías sin más y de forma muy directa, ¿no? Porque de hecho lo comentaste tú, lo mentaste, mejor dicho, ahora un par de veces. Yo entiendo que una vez se llega, se hace esta auditoría, yo entiendo que la lógica es de pensamiento estratégico, ¿no? De visión estratégica, a corto, medio, largo plazo. Entonces, dos preguntas. ¿Por dónde pasa el crecimiento del Club Deportivo Arenteiro de acuerdo con vuestro análisis? Y por otro lado, si ese futuro, según vuestro modelo ideal, es una SAD, ¿y cómo de probable es ahora mismo que nos vayamos a una SAD? Vale, sí, estoy de acuerdo. Se llega, pues se hace un análisis a corto, medio y largo plazo, se hace un DAFO empresarial, se analiza pues todo lo que podemos extraer de lo que se ha hecho hasta el momento y de lo que se puede llegar a hacer hasta pues, un futuro lejano. Y como bien dices, el planteamiento que es una condición sine qua non para la viabilidad del club es una sociedad anónima deportiva. Como club deportivo, pues necesitamos que Alex Vázquez haga milagros todos los años y algún año me imagino pues, que se podrá equivocar en un fichaje y estar condenados a sufrir y, ¿por qué no?, pues estar en una categoría donde es más normal que estemos, es una segunda ref. Donde estamos ahora en primera ref, tenemos que valorarlo como un regalo. Si vosotros que acompañáis el equipo veis los desplazamientos, pues sin ir más lejos, Sestao, ya, pero es que Sestao es el doble que nosotros y es de los más humildes de la categoría. Entonces, si una sociedad anónima deportiva la acompaña, pues el famoso proyecto del Estadio de la Uceira, una sincronización entre el sector empresarial de Carballiño, que yo entiendo que a día de hoy apostar por el Club Deportivo Arenteiro es desembolsar dinero a fondo perdido y que lo gestione el chaval este que viene de Coruña y que haga con él lo que dice que va a hacer, pero bueno, que no se tiene ni que fiar, lo entiendo perfectamente. Una sociedad anónima deportiva, para empezar, es una entidad la cual tiene las mismas responsabilidades, obligaciones y derechos que una sociedad y por tanto Hacienda está al corriente de todo. Ahí no se puede escapar nada. Y si se escapa es un delito, así que es más difícil jugárselo. A partir de la creación de una sociedad anónima deportiva, el futuro del club pasa por coordinarse con el ayuntamiento para poder hacer unas escuelas deportivas como Dios manda, potenciar la filosofía que gente como vosotros sí que genera, que es de pertenencia al club. Eso, evidentemente, a corto plazo es imposible. Y, por último, explotar los espacios que pueda tener el Arenteiro, que en este caso sería el Piñedo, campo municipal, el futuro estadio de Auceira municipal, pero que se haga ese esfuerzo para que la explotación de esos espacios las pueda llevar a cabo el club y que el club sea el que, generando dinero y recursos de allí, como cualquier otro estadio, pueda sacar el mínimo para poder salir a competición de primera ref. Eso sería el futuro más prometedor que le puedo gustar al club. La conversión, y a partir de la conversión generar unas escuelas deportivas potentes y generar que o Carballiño esté orgulloso del Club Deportivo Arenteiro, que bueno, ya tuvimos una charla los medios de comunicación y yo hace 2 meses y evidentemente lo primero que veo cuando llego ahí es que el 20% de Carballiño está implicada en el club y el 80% no es que no esté implicada, es que tienen animadversión. No se sienten identificados con lo que ni se hace ni se ve y por tanto, pues evidentemente ese 80% es donde hay que llegar y ver que las cosas se hacen de una forma en la que todos tenemos cabida. Non sei se lle queres preguntar algo máis, Gonzalo.
No, un pequeño apunte, ¿no? En este sentido de la SAD, ¿en qué plazos ideales más que realistas os estáis moviendo de cara a vuestro marco de actuación, más que nada? A ver, la creación de una asociación anónima deportiva, gracias a que la federación ha impuesto que las auditorías que se presentan todos los años para entrar en competición tengan que estar selladas por una empresa, bien sea la que ellos mismos te aportan, o bien una empresa, digamos, con un control exhaustivo, facilita esta conversión. Nosotros podemos proponer hacer el cambio de conversión para la temporada 2025, ¿vale? O el año natural 2025, y se puede llegar a hacer realidad esta conversión. ¿Qué situación nos plantea aquí? Pues que evidentemente esta conversión en sociedad anónima deportiva, nosotros lo que tenemos que intentar es que todos los socios puedan tener la capacidad de ser parte del club. Porque sí, es decir, si ya te digo, no, queremos hacer una creación de una sociedad anónima deportiva y lo metemos en un fondo de inversión chino, la segunda parte que yo te digo que es importantísima para el crecimiento del club, que es que la gente de Carballino se siente identificada con el club, no tiene ningún sentido. Por lo tanto, tenemos que intentar que en esta nueva junta de socios pues se pueda llegar a un consenso de cómo se ve razonable, si sería factible y que evidentemente la directiva aprobase ojalá, con el 100% de la aprobación de que esta es la viabilidad más inmediata. Que no se quiere, pues hasta que Alex deje de hacer milagros, el club sigue en primera red. Porque hay fecha estimada, y ya corto, Milito, perdón, que ya te dejo pasar. ¿Hay fecha estimada para la asamblea? Esta asamblea de socios, ¿no? Que de hecho tenemos pendiente, la de este año pasado, Sí, ¿no? Entonces... de hecho, es algo que hablé con Argimiro hace una semana, que teníamos que convocar ya una asamblea urgentemente, porque bueno, fue una de las cosas que más me recalcaron en la charla que tuve con los medios. Creo que es necesaria, creo que hay que informar pues absolutamente a todos los socios y ver pues ese futuro a corto plazo del Club Deportivo Alenteiro. Y yo fecha, pues yo calculo que no te podría decir enero, pero me extrañaría que fuera en febrero. Es decir, yo calculo que a principio de año tiene que ser una asamblea informativa de pues, comentando un poco todo esto que os estoy anticipando y pues, evidentemente para exponer la viabilidad del club. Vale. Bueno, eu vou continuar, Uxío, un pouco preguntándoche polo que está ahora, non polo que vai vir, que a viabilidade que lle vedes o club e que me parece, pois, en certo modo, lóxica, non? Eu quero che preguntar como estades gestionando esa viabilidade económica agora mesmo, como club que somos, sobre todo nunha categoría tan deficitaria como é a primeira red, non? E tamén un pouco, supoño que as fontes de ingresos principais, se non podesmo decir ti, son tanto as administracións públicas como mellor o patrocinador local ou, bueno, ou evidentemente o sponsor que se leva na camiseta, un pouco como se están tamén forxando esas relacións a niveis institucionais, non? Pois, a ver, chegar ao presuposto que se expón para poder arrancar este ano costa moitísimo. É dicir, os esforzos que se fan por parte de moita xente para chegar é inimaginable. As administracións públicas, sí, claro que se apoian. Eu personalmente, pois, penso que se podría traballar un pouco máis a relación institucional co Concello, ca Diputación, pois sí, pero claro, eso son cousas que están establecidas por estamentos, elles igual que esteas en primeira ref ou en terceira ref, queren ver os números dos rapaces que están nas bases, pois evidentemente pois, tampouco podemos traballar neso moito máis. En canto aos patrocinadores privados ou xente que colabora co Alenteiro, pois xa sabemos que Columbia é un patrocinador afectivo, económico. Temos tamén, como digo antes con Argimiro, con Manuel Avelino, pois un tesouro dentro do clube.
non é que teñamos que aproveitalo, senón que gracias a él estamos onde estamos tamén, vale? Que é unha figura moi importante, e igual que Oreco Balgón, que levan apoiando o clube, pois, xa fora en unha categoría ou outra, vale? Sí que é certo que este ano se leva facendo durante 3 meses un traballo moi intenso de captación de novas empresas importantes da zona, da comarca, incluso da provincia, para ver se poden encaixar en certos patrocinios. E son empresas tan potentes que sí que entrarían nunha conversión de sociedade anónima deportiva, entrarían con capital, pero que como patrocinadores, claro, que te imagínate que vas, vamos a poñer un exemplo, non? Vas a Amazon e te dicen Amazon xa, que se che dou cartos a ti, teño que dar tamén o Ponte, o Ourense, o Barbadás, e non me compensa. Que sí que entraría aí, pero que un patrocinio, pois, que pareceme banal, prefiro ter parte do clube, vale? Claro, son pois situacións nas que xa nos plantexamos e decimos que a viabilidade en conversión de sociedade deportiva é moitísimo máis potente que ir pedindo pois 1.000 euros de porta en porta, vale? Tamén, evidentemente, pois a captación de socios. Penso que é fundamental intentar ter máis socios. Xa sabemos que os abonos son caros, que se nos comparan, que somos caros, xa, pero que a viabilidade do clube é de todos. É dicir, se queremos ter un equipo de primeira red no Carballiño, todos temos que palmar pasta. Eu. É dicir, non podo pensar que vou ir ao Carballiño e facer un traballo que no outro lado costaría tanto. Non, porque os desplazamentos, pois, son os desplazamentos, teño que asumir que vou ao Carballiño. É Carballiño, non é Madrid. Sei que os honorarios de calquer cousa van a ser menores. Por tanto, todos temos que facer o esforzo. Evidentemente, eu entendo a xente, entendo os pais, as nais que teñen 3 fillos nas bases, que son 5 nun grupo familiar e que se expoñen a pagar pois bastantes cartos para que os fillos vexan o Arenteiro. Traballaremos tamén en darlle un pouco máis de servicio a esta xente que fai grandes esforzos. Pero, evidentemente, a viabilidade do clube a corto plazo pasa por os esforzos de todos. Como vos, é dicir, que ti, evidentemente, eres o primeiro en apoiar o equipo, en estar aí, en gastar os cartos, e por xente como a ti, o clube está onde está. Eso é así. Unha parte importante do que dices en respecto ao tema dos socios, creo que vai un pouco ligado, non, a eses esforzos que hai que facer por parte de cada un de nós, porque ao final Espiñedo, por exemplo, é o que é, non? Tamén o pueblo tamén é o que é. Entonces eu queria che preguntar un pouco polo tema das infraestructuras. Falabas antes do tema do próximo ou do proxecto que se pode facer do Estadio da Uceira, que incluso hai un detalle aí que me sorprendeu do que comentaches, que incluso poidera ser de término municipal, non sei se unha inversión dese calibre podería chegar a ser municipal, bueno, eso xa me podes explicar tú mellor, pero o que quero saber é que si as pensas dese proxecto se poida facer ou non se poida facer, se me queres contar algo máis sobre elo, un pouco que plans ten o clube a corto e medio plazo en temas de infraestructura, sobre todo en tema de Espiñedo, de modificar algo. A ver, en Espiñedo este ano xa se fixo un esforzo enorme para ter o campo como se ten, enorme. Pois xa vos digo que en Riazor igual estáse facendo o mismo esforzo similar. Unha pasado que intentamos facer con ese campo para mantelo visible e que Louzán non me chame e me diga esa pocilga, porque entendo perfectamente que como estaba o ano pasado en situación, pois non é viable. Tamén, evidentemente, pois sabemos o que temos. Sabemos que o ano pasado intentamos poñer unha grada nova, fora. Sabemos que este ano intentamos cambiar un par de cousiñas no estadio e do Concello. Espiñedo ten que ser pois un centro neurálxico do Club Deportivo Arenteiro e no da futura SAD, pero evidentemente sin un estadio é imposible medrar. Imposible. E non digo facer o Toralín,
non me malinterpretedes. Digo un estadio con 4 gradiñas que entre 3.000 personas e para medrar, porque na Uceira hai terreos, e despois pois, vai moi ben a cousa, xa podes poñer pois outra gradiña e meter aí a 5.000. Pero, é dicir, xa sabemos que non somos o Manchester City, sabemos onde estamos. Pero, evidentemente, pois, o campo de entrenamiento dá para as bases, pero que coñezo moi poucos equipos de primeira ref que adestren no mesmo equipo que adestro o Benxamín. Isto é unha realidade do club. Sí, claro, despois exiximos que non, que tal, que o Arenteiro, que mal. Sí, claro, evidentemente, exiximos resultados, pero é que a situación na que traballa un equipo de primeira ref polas propias instalacións que pode ofrecer o equipo de primeira ref é que é un equipo de preferente. E nada, eu xa para acotar, que non te queremos sacar moito tempo, antes de que te pregunte Darío, quero che preguntar, Uxío, como obxectivo personal, daqui a 5 anos, 4 ou 5 anos, que che gustaría ver de Clube Deportivo Arenteiro e de que forma che gustaría velo? Como che gustaría deixalo, por así decirlo? Eu gallabo tes moitos anos máis, que con isto non che estou dicindo que te vayas. No, pareceme moi ben. E de feito, mira, penso que unha das lacras do fútbol é a mentalidade de funcionario. Eu chego a Arenteiro e fago todo o posible para que non me boten e manter o soldiño aquí e que nin Dios me entorpece o meu traballo, se vexo un que é millor que min que está ao lado, voto, non. É dicir, é unha lacra. Pasa en todos os clubes. Chega un tipo e intenta facer o xerife. Non, o que hai que facer é xusto que se estudia, que é protocolarizar todo o que se fai, plasmalo, e o que veña novo, que vexa o que fixeche ti, as cousas que fixeche mal non repetilas, e as cousas que fixeche ben, intentar melloralas. Como vexo a miña carreira en 5 anos? Pois non sei se no Arenteiro ou no outro lado, pero mellorando o que se fai este ano. Eso é así. Ese é outra persona na que chega ao Arenteiro que aproveita o traballo que se fixo este ano. É dicir, que o contacto que eu lle deixo dunha persoa de recursos humanos, dunha empresa a cal aínda non se pode captar porque non o ASAT, que el pode aproveitar ese contacto e que o Arenteiro xenere 20.000 euros gracias a ese traballo que se fixo, que non valeu para nada hasta agora. Pero igual en 5 anos, sí. Todo eso, xuntando, pois, se as persoas son as adecuadas e o proxecto sigue pois brillando polo deportivo, eu auguro e penso que o Arenteiro, como SAD, ten un futuro moi bonito, prometedor ao 100%, sempre cando as persoas que o conforman sexan as adecuadas. Pois perfecto. Bueno, Darío, non sei se lle queres facer algunha preguntiña ao Xío antes de que o despidamos. Creo que Onco pode ser que queres facer unha última antes de pechar. Yo. Vale. Sí, si me dejáis eso, súper rápido. Sí. Voy a tratar de tal. Por un lado, ¿no? Hablabas antes del tema del número de socios. No sé si lo tienes en la cabeza, un número aproximado de en qué número de socios estamos esta temporada. Y después, por otro lado, voy a asumir algo que si no es así, quítame la razón, ¿no? Vale. Yo intuyo que igual que nosotros vemos que las entradas no están siendo todo lo buenas que a priori deberían ser, comparto contigo la lógica de que Primera Ref es un premio para el Club Deportivo Arenteiro y deberíamos estar disfrutando mucho más esta temporada y no normalizando lo que se está haciendo, eso comparto. ¿Cuál es la lectura desde la dirección del Club Deportivo Arenteiro? O sea, ¿qué intuís o qué entendéis o en qué os estáis basando para sacar conclusiones de decir qué coño está pasando pues para que en un pueblo como este... Es muy sencillo. Si hay una buena entrada en un partido, los socios se meten encima. Si hay una mala entrada en el partido, los socios están contentos porque todos tienen su asiento. Por tanto, problema de infraestructura. Es decir, si va mucha gente a Espiñeto, tenemos
50 críticas de socios diciendo es que llegué justo, que yo los entiendo, llegué justo y no tengo asiento. Ya, claro, pero es que hay una entrada muy grande y el club se puede lucrar. No nos dejan poner una grada supletoria en ninguna parte del campo. Con los chicos de Tropas de Flores se pueden sentar 20 personas, del otro lado de la grada, ¿qué? 100 personas, y por la puerta 4, pues otras 100 personas. Y van a rajar. Es decir, esa gente que paga esa entrada va a decir, esto es una vergüenza, porque es una vergüenza. Es decir, las cosas como son. Claro, si esa entrada no la tenemos, si no viene la gente que vino con la cultural, si no viene la gente que vino con el Barça B, el socio está encantado. Claro, Entonces, pero aquí tenemos una manera de... Claro, si hacemos una promoción más fuerte en el tema de entradas, que haya más asistencia, el socio va a estar más descontento por el mero hecho de que su confort va... Es decir, la experiencia dentro de Espiñedo va a ser peor. Pero yo a lo que me refiero, Uxío, es, y repito, hago esto bidireccional, siéntete totalmente libre de quitarme la razón. Yo creo que al menos gente con cierta identificación sí que entendemos que este es un momento, es el mejor momento de la historia del club y que es el momento, ¿no? Tú que lo viviste en Coruña, igual que lo viví yo y demás, en el sentido de, son los momentos de que X chavales de 8, 9, 10, 12, 13 años vivan algo que les marque a hierro y que dentro de 15 años sigan estando en Espiñedo aunque estemos en preferente, que espero que no estemos en preferente, evidentemente, pero que eso puede suceder, ¿no? Que es el momento de generar esa fijación. Y entonces yo entiendo lo que tú me planteas, ¿no? De qué pesa más, si involucrar más gente o si tener contentos a los de siempre, etcétera, etcétera. Pero Es que, mira, yo no me nosotros... creo que no hayáis hecho esta reflexión porque No, lo tengo hacemos, una persona. lo hacemos. Y nosotros Sí. regalamos entradas a colegios, llegan 60 niños con sus padres y les decimos que las entradas son para la valla. Y el padre dice, no, yo voy aquí. Claro, bueno, si quiere acompañar a su hijo, tiene que pagar la entrada de su hijo también aquí. Porque si no se la quitamos a un socio, el asiento se lo quitamos a un socio. Y te dice el padre, no, pues en absoluto, yo no voy a pagar una entrada para el hijo. Lo entiendo perfectamente. Pero si yo le regalo una entrada a un niño y el padre quiere verlo en tribuna con su hijo, es que estoy perjudicando al socio si no hay sitio después. Es decir, el problema de poder crecer en cuanto a una filosofía de club es que el espacio donde tiene el Club Deportivo Monteiro la base, que es Espiñedo, no te permite crecer. Que hemos pensado, bueno, pensado no, hemos intentado copiar clubes cercanos. De decir, bueno, ¿cómo han hecho? ¿Cómo han podido generar esta filosofía? ¿Cómo? Se intenta todo. Siempre va a llegar crítica del socio. Si intentas y le cuartas de su espacio. ¿Se apuesta por el socio? No, pues que el socio tiene sus derechos. El socio está pagando para ver en condiciones a su equipo y si no, lo que va a hacer es dejar de ser socio y pagar la entrada cuando le convenga. Entonces, te entiendo la pregunta y es fantástica. También me gustaría, joder, Milito lo sabe, que soy también una persona súper proactiva y que me gusta escuchar. Pues la asamblea de los socios, ¿por qué no? Una propuesta de alguien que diga, yo creo que haciendo esto vamos a mejorar en cuanto a captación de niños, de filosofía de club. Encantado de recibirlo. Yo hasta el momento incluso con horarios. Es decir, los horarios son aleatorios. A veces digo, bueno, pues entrada de sábado va a ser buena, porque es sábado. Y la gente se va a tomar unas cervezas, come, tal, no sé qué, después sale. La peor entrada del año. La de Irún, tercero, primera red. La peor entrada del año. Con el equipo a punto de playoff. Entonces, ¿qué entra? No sé si me puedo explicar. Es complicado. Sí, Habéis sí, hecho que, propuestas. sí que é un pouco complicado. El guante. Sí, eu podo estar de acordo no que dis tú. Non é fácil esa sinerxia, non, de manter contenta a todo o mundo e de poder meter a toda esa xente que esa infraestructura que hai, non? Pero habría que topar a maneira de facelo, non sei como, a verdade, pero bueno, está claro que A ver, é unha lástima. Eu primeiro que digo que
o primeiro, o primordial, facer unhas escolas deportivas. É dicir, se ti faz eso, potencias unha idea de clube nunhas escolas deportivas e xeneras unha idea de clube nos rapaces, os rapaces tiran polos pais. Claro, ti vas aos colexios da zona, os colexios da zona, pois, algunos serán aficionados, outros non, pois non é o mesmo, vale? Xa. Hai que traballar moito todo, hai moito traballo por facer, as instalacións non axudan, non implica deixar de traballo, pero que sí que non temos que perder a corda é os 28 chegan moi rápido e hai que ter os cartos para pagar as nóminas. É dicir, o traballo mayoritario que fai o clube é intentar chegar a final de mes para cumplir con todos os provedores, cumplir con todos os xogadores e cos provedores fidelizados que te dicen, non te preocupes, ti en xuño me podes pagar todo. Pois agradecerlle moitísimo todo o esforzo que fan, que son parte tamén moi importante do Club Deportivo Arenteiro. Por iso digo, claro que eu penso intento pois, falar con moita xente do mundo do fútbol para chegar a unha solución. De momento, pois, o que se intentou non se deu ca tecla, seguramente cheguemos a final de temporada cun éxito deportivo, estou seguro, porque eu disfruto vendo Arenteiro, e eso é sinónimo de éxito deportivo, e pois que ojalá teñamos máis sorte de cara ás novas entradas e que a afición pois poda xerar un pouco máis de verde no Carballiño. Bueno, non sei, xa para acabar, non sei se algún dos meus compañeiros quere che preguntar algo máis, non che vamos quitar máis tempo. Solo comentarche ou apuntillar algo a isto último que dixeches, quizáis o mellor achegar de alguna maneira máis o club no social podería ser unha solución, quizáis para isto. Repite a pregunta, que non entendí. Me refiero que quizáis o mellor xa non só do que falas, que estou totalmente de acordo, non? Do de crear unha identidade de canteira e de escola deportiva, ademais, pero quizáis facendo máis actos sociais, incluso en días de partido ou convivencias en certos días, etcétera, etcétera. Quer dicir, hai moitas maneiras, non? Crees que o mellor podería ser outro chamamento para xa non só os nenos, senón outro tipo de xente, como xente nova de entre 18, 25, 30 anos. Totalmente de acordo. Totalmente de acordo. Unha iniciativa que xa faláramos daquela de que tiñamos que facer algo, se falou que a asociación de pulpeiros para un partido domingo, claro, a asociación de pulpeiros os domingos traballan en toda a comarca, pois non poden. O primeiro sábado daban choiva, é dicir, totalmente de acordo. Algo máis por xuntarse se pode facer. Claro, eso que vou. Estou totalmente de acordo. Que se intentou poñer en práctica, pois sí, que o día do Barça B era un día fabuloso para poder xuntarse todos, que había unha entrada moi boa, que viña xente de Ourense polo rapaces, polo xogador do Barça B de Ourense. Sí, que por unha cousa ou por outra non se pudo levar a cabo, pois non. Pero sí que é certo, tarefa pendente, facer moitísimo máis en canto a actividades que podan reunir a todos a xente do Arenteiro e darlle normalidade, porque se algo ten este clube que os xogadores salen do Espiñedo e falan con todos. Eu, Alex, Argimiro, somos xente moi cercana. Estamos aquí agora separados por unha pantalla, pero vamos, poderíamos estar en calquer bar de Carballiño tomando unhas cervezas e falando de fútbol sen ningún problema, que vamos. Nin aquí un lumbreras, nin aí pois iluminados, así que por ese aspecto douche razón por completo, Milton. No, sei que o que dice así, de que tedes un trato moi cercano e iso agradecese, de verdade. Bueno, pois eso, non che vamos quitar moito máis tempo, que sei que bueno, xa te tivemos máis un poquinho máis da conta e agradezo xo de novo que estés aquí, que estés falando para toda esa xente do Arenteiro, socios, non socios, e que, bueno, que nos desgranaras un poquinho máis o que é esa enxeñería, pois, tanto social, de xestión ou económica. Así que nada, darche as gracias e que outro día estás convidado e que podamos charlar outro tempiño e que sexa a final de temporada o mellor cunha gran ledicia deportiva.
Pois sí, nada, gracias a vos, xa sabes bueno, que eu agradezo moito que medios de comunicación que sodes xente, pois que, a verdade, que facedes que o Arenteiro vaya máis alá de Carballiño, que xenerais un bo rollo coas tropas de Flores alá onde vades, que todo o mundo fala ben de nós gracias tamén a vos. Estamos en deuda con vos, así que para mí é un placer, ojalá, pois o que dices ti, ao final da temporada ter aquí unha nova charla, se pode ser, pois, de Saquiña celebrando algo, pois moito mellor. Pois claro que sí. Pois nada, Vale. moitas gracias. Aí tedes o Xeo da Pena, pois director xeral de Club Deportivo Arenteiro. Moi ben, veña, Taruguiño. Gracias. Gracias. Chao. Co vento en contra e sen patrón, ca liberdade no horizonte, conquistamos o timón dunha bella embarcación e case sen tripulación, evitamos naufragar, cardanza de quen percorreu estes mares tempo atrás e a dignidade por bandeira. Saímos a navegar só cun feixe de cancións que a historia nunca esquecerá. Poñer a vida en proa, izar as mans, surcar o mar, libres ao vento, xuntas seremos furacán, remar contra a corrente. Ahí está. Bueno, pois estamos de volta con todos vos xa para finalizar o programa. Hoxe en Novas pois vamos a ser moi breves, non temos moito tempo hoxe. E bueno, simplemente pois comentar os resultados desta fin de semana dos outros dous equipos de categoría senior de Club Deportivo Arenteiro, que foron quenes nos deron as alegrías deportivas do fin de semana, tanto o Arenteiro femenino como filial de Club Deportivo Arenteiro. E con este último vou comezar nun partido onde conseguiron a victoria, non? Por 4-2 en Nauceira. Creo que foi un partido, eu evidentemente non o puiden ver, pero creo que foi un partido onde se puxo por diante o Racing de Castrelos, e creo que por dúas veces, non? Despois outra vez por 1-2 se puxo por diante, e cun hat-trick de Oliver, pois deuse a volta o encontro, logrando unha importantísima victoria na casa contra o equipo vigués. 4-2, que fai que Club Deportivo Arenteiro se un poquinho máis arriba na clasificación e que xa deixe os postos de descenso, se non me trabuco, a 7 puntos. E nada, pois aí, como dixemos ao principio de tempada, cando non chegaban os resultados, que había que seguir intentando, pois agora seguir e manter a línea para ben o equipo de Mar. Non sei se queredes comentar algo ao respecto. Sí, costou arrancar, pero o equipo asentouse na categoría. Finalmente parece que están chegando os resultados. E nada, destacar o hat-trick de Oliver Pajro, aparte a súa primeira guía deste ano, despois da lesión grave de Xionllo que tivo en Verao. Pois aí queda eso. Sí, exactamente, darlle as noraboas nada, como diste, parece que arranca esa marconeta, como se lle pode decir así, nada, que sigue así, que nada, están facendo boa temporada. Está claro que al final hacer un equipo para segunda y salir en primera, además en la primera de la zona de Vigo, ¿no? Vigo, Pontevedra, que al final siempre se dijo, no sé si a día de hoy sigue siendo así, que siempre hubo un poquito más de nivel que en la Ourensana. Entonces, bueno, por lo que hablo con Marc, ¿no? Que me cuenta que eso, que al equipo le costó un poquito coger
no tanto cuestiones tácticas y más, sino el ritmo de la competición, Claro. pero que una vez adaptados a ese ritmo a nivel físico y a nivel mental, parece que el equipo empieza a conseguir resultados y que ojalá siga así. Pois nada, parabéns ao Arenteiro B, que finaliza o ano 2024 de forma espectacular. E pasamos a outro equipo, que é o Arenteiro femenino, e cuidado, que aquí, pois, espectaculares noticias tamén. Gañou na casa do Chantada este fin de semana por 1-5, e con isto sube o segundo posto da clasificación, pero nunha clasificación que está, primeiro, o San Roque Casablanca, que este fin de semana perdeu o seu primeiro partido da tempada contra o Atlético Vilalonga B, entonces empatan a puntos no máis alto da clasificación, primeiro San Roque Casablanca, segundo Arenteiro e terceiro Antas. Este fin de semana descansou o Rosalía e queda cuarto con 30 puntos, quinto o Valladares con 30 puntos e sexto Atlético Vilalonga B, que foi quen gañou o líder o San Roque Casablanca con 29, é dicir, os 6 primeros están en 3 puntiños, está a clasificación preciosa. E ademais están os 6 con 13 partidos disputados, é dicir, igualados a partidos neste momento, e nada, a pelexar pola gloria, por así decirlo, as nosas rapazas. Temporada espectacular de las verdes y lo dicho, ojalá siga así para poder culminar con un ascenso. Pois sí, impecable. E nada máis, non nos vamos a alongar moito máis, porque, bueno, eso, non temos moito tempo. Evidentemente, hoxe non hai previa, porque o próximo partido será o día de xaneiro contra o Andorra na casa en Espiñedo, o viernes ás 8:30 da tarde. Pa semana non estaremos tampouco, que día 30, se non me equivoco. En principio, seguramente volveremos o 7, despois dos regalos de Reixes, o martes 7, facendo esa previa do partido do Andorra. Polo demais, pola miña parte, xa vos deixo que pediste por Reyes, Milit? Que pediste por Reyes? Eu non son de Reixes, eu son de Santa Claus, máis. Así que... chámalle como queiras. Pediste alguna piña? No, piñitas... A min o que me traiga o bigotes, benvido sexa, eu o que lle pido é acabar o ano salvados e, se é posible, entre os 5 primeiros, como xa dixen a semana pasada na SER, pois sería precioso. E senón, pois moita salud para todos, pasar moi felices festas e au Arenteiro, non teño moito máis que engadir. A resposta diplomática sería que deu onte o míster do Zamora, Juan Basquetbol de prensa, cando fixeron a mesma pregunta, sabes que lle pides aos Reis, e dixo, pídolle puntos. Pois eu vou pedir o mismo, vou pedir puntos para a segunda volta. Eso es. Chavales, felices fiestas y nos vemos a la vuelta. Bueno, Nadal a todos e espero que os cantineiros disfrutaran deste regalo anticipado, non? Luz 23 de decembro e aquí na entrevista o director xeral deixando moitas perlas de cousas que eu polo menos podía chegar a oír, realmente non constaba que dentro do organigrama do clube ninguén dera este nivel de detalles e de información, así que eu a título personal agradecerlle moito ao Xío a súa digamos, a súa transparencia nese aspecto en tratar os temas de forma tan profunda. E nada, os cantineiros que siguen aí, desexarlle un bon Nadal e vémonos en 2025. Sí, dende logo, se algún tábano se lle ocorreu pasar a entrevista e darlle para diante o podcast para chegar a esta sección novas, pois invítalo a darlle para atrás, rebobinar a cinta e que poña esa entrevista, porque personalmente creo que se non foi a mellor entrevista que tivemos, foi das mellores a nivel de respostas. Bastante fora do protocolario e do habitual. Mollouse bastante. Así que nada, agradecerlle o Xío tamén ese nivel de detalle, como dicía Carlos, felicitarlle as festas a todo o mundo e que traiga salud, alegría, que traiga puntos, como di tamén o míster do Zamora, e nada, que nos vemos no ano que ven. Bueno, a ver nos antes por aí, non los 4 e algún cantineiro que anda por aí tamén. Eso es. Así que nada.
Venga. Vémonos o ano que ven, donde militou? Na cantina. Ata logo a todo o mundo. Chao, chao, chao. Chao, chao, bo Nadal. Di che ci quere deixarci in visto, andas por ele e perdes o sentido. Pouco facer e moito ruido e tenche calada hasta os osiños.